tres libidos, eu sou un home científico e para centro tres libidos, en galego, ourizo de mar, en castelán, erizo de mar, ou castaña de mar. O seu nome en inglés é Sea Urchin. Se distribuye para o mar Mediterráneo e o Océano Atlántico Oriental. Presenta un caparazón aplanado ocasionalmente, tamén no dorso. A súa coloración suele ser morada, aunque pode variar. A súa alimentación se basa fundamentalmente en algas e plástico.